Ola, amigas e amigos. Aquí estou de novo para comentarvos a miña primeira etapa, que comecei no peirao de Curuxeiras onde se situaba o antigo porto medieval, cuxa orixe se remonta ao século XI. Esta primeira etapa, a Taneda, é curta, apenas de 14 km, e vai case sempre paralela á ría. Primeiro pasei pola oficina de turismo e recollín a miña credencial. Aquí puxéronme o primeiro selo. Logo, neste ferrol ilustrado, fixen camiño e cheguei ata o Hospital da Caridade. Hoxe, Centro Cultural Torrente Ballester, e pasei pola preciosa Concatedral de San Xoán. A Rúa Real levoume ata a Praza de Amboaxe, onde se atopa a Igrexa da Virxe das Dores, da segunda metade do século XVIII. Pasei despois pola Praza de Armas e o Axuntamento de mediados do século XX. Estamos no núcleo da cidade. Desde aquí descendín ata a Praza da Constitución e o Cantón de Molins para chegar á igrexa, tamén neoclásica das Angustias. Que bonito é este ferrol da Ilustración! O camiño continúa cara aos barrios de Recimil e Caranza, ata chegar ao polígono industrial da Gándara, chegando ao municipio de Narón. Seguín pola Avenida do Mar, que discorre paralela á ría, e tomei dirección Neda. A verdade é que o día estaba moi bo, e o camiño fíxoseme tan fácil que nada cheguei ata o lugar de Ocou, e aquí fixen outra paradiña para visitar o mosteiro de San Martiño de Xuvia, tamén coñecido como Mosteiro do Couto, e ver a igrexa románica de tres naves de primeira metade do século XII. Bueno, só foron 14 km, pero para ser a primeira etapa chegaronme ben. Agora vou comer e descansar, que mañá teño que seguir co camiño. A seguinte etapa é de 16 km, levarame de Neda ata Pontedeume. Xa vos irei contando. Ata a semana que ven!